boas. Estamos aquí nunha nova edición do Profesor Protón especial con motivo do Día Internacional da Muller e da Nena ás Ciencias. especial, Aru, moi especial. Temos o gusto de poder contar con Mabel Loza, directora científica do CIMUS. Guau, que sorte, pero... Que é o CIMUS? É o Centro Singular de Investigación en Medicina Molecular e Enfermidades Crónicas da Universidade de Santiago. Para simplificar, un centro onde se investiga sobre algunhas enfermidades e os seus posibles tratamentos. Que interesante! Imos directamente charlar con Mabel. Hola, estamos disfrutando da compañía de Mabel Loza. Hola, Mabel. Hola, Raúl. É un placer poder falar con vostede un ratiño que nos acerque un pouco ao seu relevante traballo como investigadora. Pois moitas grazas, encantada. Contenos, cando era nena xa soñaba con ser investigadora? No, la verdad que eu era nena nun pobo de Asturias e non soñaba con ser investigadora, pero, sin embargo, gustábame moito preguntarme por que os caracoles funcionaban dunha determinada maneira, porque as cousas ocurrían de un modo determinado que despois de todo é o que é a base para a investigación científica, que é tratar de observar e preguntar por qué es, non? Que estudos ten? Bueno, pois eu estudei farmacia aquí na Facultade de Farmacia da Universidade de Santiago e despois fixen a miña tesis doctoral sobre o dor na Facultade de Medicina de Oviedo e despois fun a Estados Unidos, a un hospital, el Monte Sinaí de Nueva York, onde estuve durante 2 anos, indo e vindo, porque saquei tamén a oposición nesa época aquí, e despois xa me incorporei na carreira científica, que pasa por ser doctor, por ir facendo estancias fora, por xerar proxectos de colaboración e por centrarte nas investigacións que te levan ao teu futuro como investigador, que en definitiva, no meu caso, que é a farmacoloxía aplicada, é a obter candidatos a novos medicamentos. Que lle levou a dedicarse á investigación? Pois a curiosidade, creo, pero tamén teño que decir que a vida, non sei quen decía que a vida que se entende mirando hacia detrás, non? Entón, eu non me propoñía ser investigadora, como che decía, pero, sin embargo, foron surdindo cousas na miña vida, inquedenzas, a posibilidade de facer a tesis doctoral e despois a posibilidade de estudiar un pouco máis en mecanismos relacionados co sistema nervioso central, co cerebro, a posibilidade de irme a un hospital de Nueva York onde me parecía que podería conocer moito máis das miñas preguntas naquel momento. Entón, eu creo que son portas que se che van abrindo na vida, como a todos, non? E que vas entrando por algunhas. E no meu caso, bueno, pois foi a porta da investigación. Contenos cales foron os proxectos de investigación máis importantes que realizou. Bueno, isto é casi como se che dicen cual é o fillo a que queres máis, non? Eu realmente a investigación é un mundo que requiere moitísima dedicación e pasión. Entón, todos os proxectos me pareceron apasionantes, senón non os houvese empezado. Pero os que máis satisfacción me dan sempre son os que permiten que cheguemos con unha resposta en forma de medicamento aos doentes nunha enfermedade. Eu fixen e participei en máis de 100 proxectos de investigación, pero por ahora en 17 deles chegou unha molécula a ensaios clínicos en humanos, es decir, por primeira vez chegamos a probarlo como un novo medicamento. Entón, para min, esa é a satisfacción máis grande, non? En respiratorio, en ictus, se chegou tamén, chegamos tamén no COVID, que foi unha gran satisfacción. Se me preguntas cual a máis, pois quizá porque era como un reto, nosotros dedicándonos á investigación en farmacoloxía, intentar poñer un fármaco a disposición na epidemia de COVID. Entón, logramos chegar con un fármaco que se probou en doentes de COVID para o COVID. É certo que agora, afortunadamente, non é necesario, porque agora o COVID, bueno, convertiuse nun catarro forte, non? Pero, bueno, foi unha gran satisfacción encontrar no laboratorio unha molécula que funcionaba contra o virus e plantear un ensaio clínico en colaboración e chegar aos doentes. Cales son os seus cargos neste posto tan destacado? Moitas grazas. Bueno, o posto destacado é a consecuencia dunha carreira, Entón, bueno, eu son a coordinadora, a directora
desta unidade de descubrimento de fármacos que se chama Innofarma, que forma parte de unha rede europea de grandes infraestructuras de investigación que se chama Open Screen. Entón, bueno, pues dirixo un grupo de 40 persoas que traballamos todos moi intensamente, algunhas delas as coñecestes hoy na visita que fixestes, traballamos moi intensamente para buscar novos medicamentos. Ese para min é o cargo máis importante. Tamén soy catedrática de farmacoloxía e agora dirixo o CIMUS. Soy a directora científica del Centro Este de Investigación en Medicina Molecular e Enfermedades Crónicas. Hai alguna curiosidade máis que quera compartir connosco? Pois non sei, quizá esa palabra, a curiosidade, non? A curiosidade é outra palabra, a resiliencia, é dicir, se te moves na vida por sentirte curioso por algo e deixas que os teus sonos te dirijan a un propósito, se ese propósito de investigación, pois abrirás de camín nela. E se non, noutra cousa. Pero eu animo, pois, agora que sodes tan xóvenes e tedes tanta vida por diante, a que tratedes de seguir os vosos sonos e ir encontrando o propósito que os fai felices na vida. Traballar en lo que máis che gusta realmente é super divertido. É como que che paguen por aplicar un hobby, non? Moitas gracias por dedicarnos o seu tempo. Estamos moi agradecidos por iso. Esperamos que vos gustar esta entrevista. Sen máis, devolvemos a conexión ao noso plató. Moitas grazas. Como me gustou! Moi curioso iso da investigación. Pois sí, a verdade. Anda que non hai cousas interesantes neses edificios grises da universidade. Con todo isto despedímonos. Ata a próxima edición de... Esperamos vos en... ¡O